Pode que te preguntes, por que me ían atacar a min? Somos unha cooperativa pequecha, non temos millóns no banco. Iso é precisamente o que os cibercarrachos queren que penses. A economía social en Galicia é un tecido empresarial diverso e valioso. Cooperativas agrarias, cooperativas de traballo asociado, cooperativas de consumo, centros especiais de emprego ou sociedades laborais, entre outras. Son entidades que moven economía real, xestionan datos de persoas socias e traballadoras, tramitan subvencións ou contratan coa administración. Todo iso ten valor para un atacante. O perfil das entidades de economía social convérteas en obxectivos especialmente vulnerables por tres razóns. Menor investimento en ciberseguridade que as grandes empresas. Os recursos son limitados e a seguridade tecnolóxica non é sempre unha prioridade. Alta dependencia da confianza. As cooperativas funcionan sobre a base da confianza mutua entre persoas socias, traballadoras e a comunidade. Un incidente cibernético pode destruir en poucos minutos o que costou anos construir. Manexo de datos sensibles. Nóminas, contas bancarias, datos de saúde, información sobre menores, contratos coa administración. E hai algo máis. Moitos ataques non procuran roubar directamente, buscan interromper, extorsionar ou suplantar. Unha cooperativa que non pode facturar durante 3 días ou que ten comprometida a súa conta bancaria pode enfrontarse a unha crise de supervivencia. Vexamos entón as ameazas máis habituais e como se manifestan no día a día dunha cooperativa. Primeira ameaza: phishing, o calote que chega ao correo. O phishing é a técnica máis utilizada e a máis efectiva. Recibes un correo que parece lexítimo, dun provedor, da Seguridade Social, dunha entidade bancaria ou incluso da Xunta, solicitando documentación para unha subvención. A mensaxe di que fagas clic nunha ligazón, que introduzas as túas credenciais ou que descargues un arquivo. En ese intre, o atacante entra. Nunha cooperativa, este tipo de ataque é especialmente perigoso porque a persoa que recibe o correo só é ser a mesma que accede á banca electrónica, aos datos dos socios e se relaciona coa administración. Un só clic con pouca atención pode comprometer absolutamente todo. Segunda ameaza: ransomware, o secuestro dos teus datos. O ransomware cifra todos os arquivos do teu sistema e pídeche un rescate para recuperalos. Imagina que unha mañá chegas á túa cooperativa e non podes acceder a ningún arquivo. Nin nóminas, nin aplicación de xestión, nin aos contratos, nin aos rexistros dos socios. Nada. Para moitas cooperativas, pequenas ou medianas, isto é un parón total da actividade. Pagar o rescate non garante recuperar os datos. Non pagar pode significar perdelos definitivamente. Terceira ameaza: o fraude do CEO ou suplantación da identidade. Este calote é especialmente cruel porque explota a confianza interna. Alguén suplanta o xerente ou presidente da cooperativa e envía un correo urxente á persoa que xestiona as contas, pedindo unha transferencia inmediata. A mensaxe só é chegar nun momento de presión. Estou nunha reunión, preciso que fagas esta transferencia agora, é urxente. En organizacións onde hai confianza e lealdade entre os seus membros, esta manipulación funciona demasiadas veces. Ameaza 4. Brechas no manexo de datos de persoas socias e traballadoras. Unha cooperativa manexa datos persoais, DNIs, contas bancarias, contratos laborais. Unha brecha de seguridade nestes datos non só pode levar consigo multas por incumprimento de RGPD, senón algo moito máis grave: a perda da confianza de quen son a alma da organización. As brechas máis comúns non son ataques sofisticados, son erros humanos.
un correo enviado a un destinatario equivocado, un arquivo compartido nunha canle non segura, un portátil desbloqueado que se desatendeu uns minutos. Hai algo que diferencia especialmente a unha cooperativa dunha empresa: a confianza. A confianza entre socias e socios. A confianza da comunidade nunha entidade que pon ás persoas no centro. A confianza das persoas traballadoras que apostaron por un modelo de empresa diferente. Esa confianza é o activo máis valioso. Un incidente de seguridade non só é un problema técnico, é unha crise de confianza. Pensa no que pode suceder se os datos das persoas socias quedan expostos. Pensa que pasa se alguén suplanta a identidade de algún socio fronte a provedores ou ante a administración. Pensa tamén se o teu sistema de xestión queda bloqueado nun período de facturación. A economía social demostrou unha resiliencia extraordinaria fronte a crises económicas. Pero a resiliencia digital hai que construíla de xeito activo, con coñecemento, con protocolos e con cultura organizativa. Protexer o voso sistema é protexer o voso proxecto, é protexer as persoas que confían en vos. Falemos entón de boas prácticas nunha cooperativa. Non fai falla ser un experto en tecnoloxía para protexer a túa organización. Podes tomar medidas sinxelas que teñen moito impacto. Forma ás persoas. O elo máis vulnerable en ciberseguridade non é o software, somos as persoas. Unha equipa que sabe identificar un phishing ou que desconfía de solicitudes urxentes por correo ou teléfono é mellor que un antivirus. A formación continua non é un gasto, é un investimento. Contrasinais robustos e dobre factor de autenticación. Utilizade contrasinais distintos para cada servizo. Activade a verificación en 2 pasos no correo, banca online ou plataformas de xestión. Se alguén roubase un contrasinal, o dobre factor pararíao. Copias de seguridade regulares e fora do sistema principal. Ante un ataque de ransomware, a única salvación é ter unha copia de seguridade recente que non estea conectada ao sistema infectado. Fai copias frecuentes, comproba que funcionan e garda polo menos unha nun lugar separado do servidor habitual. A nube é separada. Un disco físico noutro lugar tamén o é. Comproba sempre antes de actuar. Ante calquera solicitude urxente de transferencia de cartos, de datos ou de acceso a sistemas, aínda que veña de alguén de confianza, verifícao por unha canle diferente. Unha chamada de teléfono para confirmar o que pide un correo pode evitar un calote de miles de euros. Canles seguras para información sensible. Non uses WhatsApp ou o teu correo persoal para compartir información de persoas socias, nóminas ou contratos. Establece canles corporativas seguras e comunica a todos os membros cales canles son axeitadas para cada tipo de información. Establece un protocolo de resposta ante incidentes. Ten claro que é o que hai que facer se algo vai mal. Quen é a persoa responsable, a quen hai que avisar, como se documenta ou que está a pasar. A Axencia Española de Protección de Datos pode requirir que notifiques as brechas de datos. Actuar rápido e de xeito coordinado reduce o dano. A economía social lidera en moitos eidos: emprego de calidade, compromiso co territorio ou goberno democrático. Ten todo o necesario para liderar tamén en cultura digital responsable. A ciberseguridade non é un obstáculo, é unha forma de protexer o que construímos xuntos. Porque unha cooperativa máis segura é unha cooperativa máis forte. E unha economía social máis segura é unha economía social con máis futuro.